Moi boas a todas e a todos, eu son Ninafgel e isto é Galician Gamer. Este é un proxecto que tiña eu en mente desde hai 4 ou 5 anos, que é facer unha canle de videoxogos en galego, unha canle sobre videoxogos en galego, pero como son unha persoa bastante pouco disciplinada, vamos a intentar gravar estes pequenos videoblogs e ver a onde nos leva. É un inicio. Isto supoño que é o piloto e vamos a chamarlle provisionalmente este mes estiven xogando a... Non sei se vos pasa, vamos a empezar falando disto, non sei se vos pasa que igual cando erades nenos ou nenas xogabades muitísimo e tiñades muitísimo tempo para dedicarlle a xogos longos, en plan Final Fantasy IV. Cando eu tiña 12 anos estaba descubrindo a miña pasión polos RPGs xaponeses. Descubrina un pouco de máis de Final Fantasy IV. Supoño que a miña primeira opción foi Pokémon Cristal. Ese foi o meu primeiro videoxogo e supoño que de aí ven un pouco todo. Pero como adolescente un dos xogos que máis me marcou, que máis me iniciou nesta cuestión, foi Final Fantasy IV. Que pasa? Que igual cando cando estás nunha carreira ou estás traballando, ou incluso cando estás no instituto, pero nos últimos anos estás saturado, non tes tempo para xogar, e cando podes xogar non queres comerte o tarro, non queres ponerte a pensar onde me quedara na historia, igual hai 3 meses que non xogo esta basura, non sei que pasou, non sei quen é esta xente, non sei onde teño que ir, non sei por que me ten que importar. A min tenme pasado. Entón, cando estás nesta situación, acabas recurrindo a xogos máis curtos, como xogos de móvil. No meu caso, por exemplo, estou xogando a Yu-Gi-Oh! Duel Links. Para que non saiba o que é Yu-Gi-Oh! Así brevemente é un xogo de cartas coleccionables. Si me permitides a expresión, é un xogo de cartas frikis. Sei que é ofensivo, pero ou que pode resultar ofensivo, pero hai xente que vai entender moito mellor así. Eu non sei quen está chegando a este vídeo e non sei que concepto tendes dos xogos de cartas coleccionables. É un xogo de cartas coleccionables basado nun manga do mismo nome que consiste en facer dúas barallas, o sea, cada xogador fai unha baralla e botar unha partida xuntos. Hai uns puntos de vida e quen reduza a 0 os puntos de vida do adversario gaña. Hai máis maneiras de gañar, pero centrémonos, deixémolo aí. Eu levo xogando un ano e pico a versión de móvil, pero digamos que neste mes foi prácticamente o único que xoguei. Entre comillas. E... por que? Bueno, por que non? Medio xa o dixen, non? O sea, por que xogo a isto? Primeiro, polo tempo. Porque non tes que botarlle... A un Final Fantasy, se queres dedicarlle unha sesión productiva, necesitas dedicarlle media hora ou unha hora. Non baixas de aí, nin de coña. Calquera que xogase un Final Fantasy o sabe. Pokémon igual necesitas sesións máis curtas, pero é un pouco o mismo rollo. Necesitas unha sesión máis ou menos continuada para que sexa productiva. E hai outros xogos que che permiten facer o mismo, pero que este xogo, pero polo que sexa, polos meus gustos persoais me enganchan menos. Aquí as sesións poden ser variables, podes botar unha sesión de 5 minutos e que che rinda, podes botar unha sesión de media hora e que che rinda. E logo poñerte a facer outra cousa. Non require unha dedicación, non require unha sesión longa e dedicada. Despois que me gusta bastante Yu-Gi-Oh! Non podo ocultar de onde veño, non? O sea, non é descubrí Yu-Gi-Oh! Con este xogo, non, olvídate. Eu sabía a que viña. E despois, que non sei se estades familiarizados co concepto das loot boxes. Estas loterías que se dan os xogos de móvil ou os xogos online para darche máis armas ou máis recursos ou o que sea, que son aleatorios, son como unha lotería.
creo que xa dixen a palabra lotería. As lootboxes de Yu-Gi-Oh! Son caixas de cartas, son caixas que teñen unha lista de cartas, pero esas caixas non están completamente aleatorizadas, porque en cada caixa hai un número finito de sobres, que cando se acaban se resetea a caixa, pero hai un número finito de sobres, e ti ves en todo momento que cartas hai dentro da caixa. Non sabes que cartas colles cando compras un sobre. Cando compras un sobre, colles 3 cartas ao azar desa caixa. E ti non sabes que cartas vas a coller hasta que as abres. Pero ti sabes que cartas quedan dentro da caixa. Ti sabes que cartas podes sacar. Tes aí unha lista e ves, vale, pois si quedan non sei cantas cartas nesta caixa, cando eu colle as miñas próximas 3 cartas, sei que teño esta probabilidade de sacarme a carta que eu quero, as cartas que eu quero. E iso é moi importante, porque iso ademais está relacionado co segundo punto, que nalgúns destes xogos, se queres xogar ben, se queres poder xogar contra outros xogadores ou o que sea, tes que pagar, tes que facer microtransaccións. E aquí iso non é que estea ausente, vale? Pero sin pagar un duro, solo xogando, cos recursos que podes conseguir xogando, podes chegar sorprendentemente lonxe. Eu, por exemplo, o mes pasado, eu que tampouco son un xogador que non son un xogador profesional nin moito menos. O mes pasado, cunha baralla que nin siquiera está sendo o millor do millor nos torneos, cheguei ao elo máis alto que ten un xogador casual. Hai unha serie de clasificacións, desde principiante, son principiante, bronce, plata, ouro, platino, leyenda e rei de los juegos. Eu cheguei a rei de los juegos, xogando en partidas clasificatorias contra outros xogadores, solo con unha baralla que me fixen sin pagar un duro. Logo, a xente que queirades meterlle diñeiro, tendes opcións relativamente baratas, e logo, se queredes meter 200 euros, pois, que facedes coa vosa vida? Pero podedes. E de feito gañaredes partidas con esa mierda, o cal é unha das cousas que máis me fastidia. Pero, inda con eso, sin gastar un solo duro, podes gañar moitas partidas. E iso é un punto moi importante. Non sei se me queda algo máis que decir sobre isto. Eso, fundamentalmente, o que me gusta do Duel Links é que podes xogar sin gastar diñeiro e ter bons resultados, que podes xogar sesións curtas, e que me gusta moito Yu-Gi-Oh! Si queredes metervos a Yu-Gi-Oh! Ten uns tutoriais suficientemente bons. Si non vos queredes meter, si xa coñecedes Yu-Gi-Oh! Pois que saibades que é unha adaptación do xogo de cartas de mesa. Hai unha serie de diferencias con respecto ao tamaño da baralla, o sea, cantas cartas van na baralla, cantas cartas poden estar no campo, cantas cartas empezas tes na man ao principio. Pero, en canto xoguedes un rato, si dadelle unha oportunidade. A min custábame pensalo, dicir, joe, agora só vou a ter 3 monstruos. É moito máis interesante do que parece nun principio. Nun principio danche unha baralla moi simple e só podes pegarte cabezazos contra a máquina. En canto empezas a descubrir os recursos que ten o xogo, que che dá o xogo para mellorar, acabas podes conseguir moitas cousas, pode ser un xogo moi interesante. E creo que nada máis, porque xa se me está quedando longo o vídeo. Si vos gusta este formato, ou si vos gusta, eu que sei, algo do que digo, ou vos parece interesante o proxecto, deixade un like, non sei, si vos gusta o vídeo, deixade un like, e se non vos gusta o vídeo, deixade un dislike, e se podedes deixarme se queredes deixar un comentario, dicídeme que é o que máis vos gusta ou que é o que menos vos gusta. Como son unha canle pequena, digamos que teño que ler todos os comentarios, porque tampouco creo que me cheguen moitos. E nada máis, a ver se nos vemos para o próximo vídeo, que non sei cando será, pero espero que sexa para o mes que ven.